Non, Son Goku. Non hai ninguén que che poida botar unha man. Xa é hora de que lle poña fin a esta tolería. ¿Pero qué pasa? No lo puedo creer. O seu poder está aumentando. Ese poder que ten Son Goku é o poder dos superguerreiros. ¡Ah, Son Goku, ten cuidado! ¿Pero qué es esa fuerza? ¿De dónde a sacó? Así que tiñas ese poder, eh? Daquela mosareiche o meu verdadeiro poder.